temos o placer de estar con Miguel Duarte, que, bueno, non hai que ler moito tempo con vos. De feito, penso que o primeiro disco que grava con vos. Leva 2 anos, sí. Pois sí. Bueno, xa recordo vos que o 31 deste mes presentamos o novo disco na Sala Capitol, así que animados a ir. Nada, penso que o octavo disco de los Simpsons xa que sacades. Bueno, leva desde sempre, vi toco con eles, mais o que máis me interesaba hoxe que nos contara é a súa experiencia en Planeta Furancho, que, como sabedes, é o programa da Radio Galega que se dedica pois, a difundir e a presentarnos pois, a música galega que soa nestes momentos. De luns a venres, de 11 a 12. Ben, bueno, supoño que coñecedes. Naceu, sobre todo, cando pechou que estaba o programa famoso de Suso Souto, entón foi como continuador de toda esa liña, o sea, foi como un programa ahora que sobrevive para difundirnos pues, toda a música galega. E nada, para que nos contaras un poquinho todo. Gracias de novo. Bueno, nada, gracias a vos. Nada, o programa de radio especializado en música galega en galego, solo de entrada, salvo excepcións moi contadas, se pincha música en galego de calquera estilo, centrándonos máis nas músicas máis pasamos un poquinho do que é a música tradicional e o folk, que ainda que tamén lle facemos caso, pero menos, dedicamos un poquinho máis ao rock and roll, ao punk, ao hip hop, as músicas que digamos que están máis desatendidas na radio. Sei que hai programas especializados en folk, pero nunca se fixo demasiado caso a música en galego, a música contemporánea. Entón, pois sí, o programa naceu un pouco a beiro do aberto por reformas de Xurxo, que funcionará de maneira excepcional, o cambio de goberno, pois, bueno, sempre veñen cambios na programación, presentamos unha proposta, prestoulle, dixemos que sí, este é o terceiro ano, estamos contentos porque temos a liberdade máxima para facer o programa como queremos, e nunca, é dicir, somos donos totais dos contidos, da música que escollemos, dos entrevistados. En ese sentido, pois, o programa funciona moi ben, porque é un programa moi libre, honesto, entón, pois, a xente trae ben. O problema, pois, que, claro, estamos sempre co tema de que non deixa de ser un gueto, non? O tema da música en galego, somos moi poucos os que nos interesan, moi pouquiños. Esa é un pouco a nosa teima, non? Intentar que cada vez xa, pois, vayamos botando a rede, vayan quendo peixes. É un traballo costoso, lento. Temos argumentos caralludos, non? Que é que temos un